Este plan Reapón tiña tres liñas, unha de rehabilitación ou construción de novos equipamentos e dotacións e outra liña seguindo o plan Ágora de recuperación do espacio público. O Concello da Estrada optou por un proxecto moi potente que ademais resposta ao enorme impulso que ten o atletismo na Estrada. Se trata da construción dunha pista de atletismo na zona nunha zona deportiva, ten un orzamento moi relevante, 1.320.000 euros. A Deputación de Pontevedra, igual que no resto dos concellos, fai o financiamento ata o 90% do que reciben os concellos. Co novo escenario de fondos europeos, cos fondos Next Generation e co resto de fondos que quedan por vir, co novo período tamén 21-27 en Europa, eu creo que máis que nunca o que temos que ser somos intelixentes, non? E como administración, a intelixencia supón a mellor xestión dos fondos públicos en beneficio dos nosos veciños, non? E neste caso, pois eu creo que no caso da Estrada, pois a coordinación coa Diputación é ese exemplo, non? O exemplo de ser intelixentes, de ser prácticos, de facer as cousas con sentido común. Proxecto moi potente porque vai actuar en 25.000 metros cadrados onde se vai a situar unha pista homologada que vai a permitir organizar competicións de ámbito provincial e galego. Vai a ser unha referencia na provincia e que estou segura que vai a ser un instrumento para que no corto, no medio e no longo prazo pois sigamos sendo un elemento de referencia no atletismo a nivel galego e a nivel nacional e, por que non, a nivel internacional. E se non hai equipamentos, isto non se pode conquerir.